A medida que perdes a calidade, masificas, perdes atención á diversidade, pois perdes alumnado. Hai alumnos que van sair coa suficiente formación, pero vai haber moitos outros que non, que poderías darlle unha mellor cualificación, mellor formación, que non vas perder. Por exemplo, se se limitan a oferta de bacharelatos a un solo bacharelato por centro, que é o que permite a legislación, moitos institutos da zona rural só van a ofertar un bacharelato. E moitos alumnos que non van poder desplazarse a outras localidades, a outros municipios, para poder cursar o bacharelato que lle interesa, non vai poder facelo. Por lo tanto, xa vas frustrar un alumno e vas crear o fracaso escolar, e vas perder opcións de formación. Por exemplo, o tema, por exemplo, das sustitucións do profesorado nos primeiros 10 días lectivos, que se supoñen 2 semanas realmente, que un profesor de baixa, aínda que sexa baixa prolongada, os primeiros 10 días non se vai cubrir. Iso supón que un alumno de bacharelato que está preparando, por exemplo, a selectividade, durante 2 semanas non vai ter profesor de matemáticas, ou non vai ter profesor, porque vai ser o profesor de garda que encubra ese momento, pero non vai ter as clases, e van perder 2 semanas lectivas, co cal é un problema incluso por o seu propio dereito á educación, non? É dicir, que son problemas que realmente, en principio, parece que non, pero pouco a pouco, día a día, vai ser moi grave, non? E vai ir en detrimento da calidade do ensino. Bueno, estamos hablando de asuntos que fueron puestos sobre la mesa en una reunión reciente que tenía las federaciones de madres y padres de alumnos, bueno, la de Ferrolterra con otras en Santiago recientemente. Bueno, ¿cuál fue la visión que pudiste pues, recoger de las otras federaciones, ¿no? Sí, nosotros, como va a explicar un pouco, somos como Federación Comarcal de Ferrolterra, estamos intentando formar parte dunha confederación a nivel galego, estamos constituindo, non, que se chama AMPAS Galegas, que estaría formada por as AMPAS de Federación de AMPAS de Compostela, a Federación Olívica de Vigo, Valmiñor, Pontevedra, de outras comarcas de Galiza, non? Estamos intentando crear unha confederación que realmente represente pois, os pais que nos representamos, porque objetivamente en este momento non estamos representados, non? Entón, a visión é a que estou plasmando aquí agora, non? É dicir, que este decreto é unha grave agresión ao ensino público galego, que non debería ser aplicado e que estamos perdendo calidade e atención á diversidade. Hai federación de AMPAs que traballa moi ben, como a Olívica, que teñen comisións de valoración de estudios de atención á diversidade, que están plantexando situacións gravísimas de deixamento de atención a alumnos con necesidades educativas especiais que quedan fora por falta de medios e por falta de profesorado, non? É dicir, a visión é global, é conxunta, estamos todos na mesma línea, estamos todos pedindo o mesmo, é dicir, ao goberno galego que deixe de aplicar estas medidas e que denuncie a Consellería, que denuncie a través da Consellería, a través do Constitucional, esta inxerencia legislativa do Goberno do Estado. Se habló también en esa reunión de aplicar o de proponer medidas desde las propias federaciones de padres y madres de alumnos. Es decir, bueno, está claro que se rechazan en principio las propuestas de los gobiernos, pero no sé si hay desde las federaciones pues, propuestas no propias del colectivo. Sí, os colectivos o que estamos integrándonos nas plataformas en defensa do ensino público, o que estamos colaborando ou pedindo as movilizacións que hai, non? Entón, nosotros o que sí, digamos, coordinamos e nos poñemos as nosas propostas encima da plataforma para non ter que mobilizarnos cada uno por a nosa conta, non? Estamos pedindo que haxa unha unidade de acción de todos os digamos, todos os membros da comunidade educativa para demandar estas medidas do goberno galego, exixir que se incrementen os orzamentos, digamos, en educación, e para, entonces as medidas son basicamente pues, movilizacións, ¿no? Que se irán anunciando. Onte houve unha concentración, pois ese tipo de medidas, máis adiante vai haber peches, vai haber manifestacións que se irán anunciando pouco a pouco, tratamos de que sexan coordinadas a nivel galego, ¿no? Bueno, hablando de esa unidad de acción, lo cierto es que ahora mismo estamos asistiendo a la pues, existencia de dos plataformas con nombre similar. Una es la plataforma galega en defensa do ensino público y la otra es la plataforma en defensa do ensino público. Una parece que tiene, digamos, carácter nacionalista y la otra estatal, ¿no? Que pide coordinación también con el resto de plataformas del país, ¿no? Bueno, parece que ahí unidad de acción no hay en principio, ¿no? Efectivamente, houve unha convocatoria. Nosotros recibimos a invitación para unha convocatoria para formar a plataforma galega en defensa do ensino público, plataforma, por outra banda, que nos levábamos xa desde hai 2 anos aproximadamente
negociando con todos os sindicatos, con todos os movimentos de renovación pedagóxica, con todos os estudantes, con AMPAs de outras comarcas, estábamos tentando formar, non? Que ata agora, por razóns diversas, aínda non chegara a súa constitución definitiva. Convidaros para continuar. Bueno, pois nosotros fomos como fomos sempre para participar nesas reunións e nos atopamos de que non estaban todos os convidados, non faltaba xente. Quizás a convocatoria fixo o sindicato CIGA, pero fixo en régimen de autoconvocatoria. Houbo sindicatos que non foron, houbo organizacións que non foron, non? Nosotros despois nos enteramos que había outra convocatoria para outra constitución de outra plataforma, na que obxectivamente, teño que decirlo, a nós como Federación de AMPAs ninguén nos invitou. Se convidou a Confapa Galicia para que asistira en representación de todos os pais galegos. Como saben os espectadores, a veces nosotros somos unha federación de AMPAs que non estamos integrados en Confapa, por lo tanto Confapa non nos representa, nin a nós, nin a todas as que falei antes, nin a Federación Olímpica de Vigo, nin Valmiñor, somos federacións que estamos constituídas con todo o dereito legalmente, que representamos aos nosos asociados, aos nosos pais, pero que non estamos integrados en Confapa e non nos representan. Por lo tanto, non nos convidaron a esa plataforma, non podemos asistir. Nosotros sí queremos que haxa unidade de acción, porque creemos que o obxectivo é o mesmo. Os problemas que fixeron que se constituíran dúas plataformas son alleos a nós e incluso ao problema educativo, ao sistema educativo. Son outro tipo de problemas nos que eu non quero entrar, nin debo de entrar, porque non nos afectan. A Federación de AMPAs de Ferrolterra é unha federación apartidista, que non pertence a ningún sindicato, a ninguna organización partidista, e que facemos política educativa. Traballamos en defensa do ensino público, con calquer partido político, calquer organización sindical que traballe con nós. Por lo tanto, nosotros estamos dispostos a estar en calquera plataforma que defenda o ensino público. Fixemos unha convocatoria aos sindicatos comarcais a nivel comarcal para conseguir, ainda que non fagamos convocatorias unívocas, polo menos conseguir que todos nos apoyemos a todos. E teño que decir que asistiron os 4 sindicatos con representación no ensino aquí na comarca, o CIGA, UXT, Comisións Obreiras e Estega, e todos estiveron de acordo en traballar conxuntamente, aínda que haxa outro tipo de plataformas a nivel nacional, pois aquí na comarca vamos tratar de apoiarnos uns aos outros, e aínda que convoquen uns, apoiaremos os demais. É dicir, que chegamos a un acordo e moi boa sintonía. Quero dicir que estou contento por iso, non? Porque é importante que vexamos e transmitamos á sociedade que este é un problema da educación, do ensino público. É un problema grave que nos afecta a todos. Da igual a ideoloxía partidista ou a ideoloxía política que teña cada un. O ensino é un valor que todas as sociedades debemos reforzar e debemos apoiar. Si retraemos cartos de aí e o menos valoramos, pues estamos mal. Debemos estar unidos todos contra iso. Bueno, hablabas antes de movilizaciones. La próxima, una de las próximas, será el 10 de mayo, una manifestación a nivel nacional que tiene como objetivos pues, la defensa de la educación pública y también, bueno, es una manifestación que convocan los estudiantes, diferentes colectivos de estudiantes también defienden en concreto, pues, bueno, rechazan ese aumento también de las tasas de la matrícula universitaria, ¿no? Bueno, una manifestación, una movilización que FEAMPAS Ferrolterra pues va a apoyar, ¿no? Sí, en principio hai unha xornada de folga convocada polos estudantes de todos os sindicatos de estudantes aquí en Galicia, e despois hai unha convocatoria de manifestacións coincidentes con estas manifestacións dos estudantes da Plataforma de Defensa do Ensino Público de Galicia, a que está constituída a nivel nacional, que por suposto esta Federación de AMPAs apoia e desde aquí pois convida a todas as nais e pais socios e non socios a que asistan e participen nas movilizacións, porque o obxectivo é defender o ensino público e nos estamos de acordo e vamos a apoiar e vamos a participar, por suposto. Bueno, pues veremos qué resultados dan esas movilizaciones. Javier Sánchez, presidente de la FEAMPA de Ferrolterra, muchas gracias por haber vuelto aquí a Televisión Ferrol a hablar un poco de la situación del ámbito educativo, ¿no? Pues muchas gracias a vos por convidarme, cando que estou sempre disposto a acudir. Pues muchas gracias a ustedes también, muchas gracias por haber estado ahí. Nosotros volvemos el próximo día aquí en Espacio Abierto para analizar otros asuntos de Ferrol y comarca. Muy buenas tardes.